Povos enseñar onde nacín eu, e máis 4 hermanos meus. Despois a maior nacera na casa dos abuelos maternos, e a máis pequena, pois, xa naceu na casa que fixeron meus pais. Pero o que eu quero dicir é os primeiros recordos meus que tiña un ano, e aquí foi onde recordei todo o que me pasou na miña vida, porque cando eu tiña un ano morreu a abuela, e xa vivíamos na casa con meus pais, xa non estábamos vivindo aquí. Eu aquí vivín hasta os 7 meses, e resulta que morreu a abuela, e trouxeron a ver a abuela. Miña hermana maior tiña 10 anos e eu tiña un ano. Éramos todos unha pila de nenos. Bueno, pois ela trouxome a ver a abuela morta. E eu, madre de Dios, entrei e a casa cubrirna toda de negro, luces, velas. Bueno, para min foi terrorífico, horrible, do peor que lle pode pasar a calquer persona que se vexa no caso que me vin eu, que desde ese día recórdome de todo canto me pasou a mí na miña vida. Pois eu subía por miña irmá arriba e caíalle por detrás. Eu choraba os gritos, aqueles gritos que eu pegaba, era horroroso, porque aínda hoxe parece que os estou sintindo, que os sinto moitas veces e teño que tapar os oídos do medo que teño dos gritos que eu peguei. Entonces isto fago máis ben para ver se dou superado todo o daño que a mí me fixeron aquí, porque eu nesta casa pasei moitas calamidades, non só deso. Aos 3 anos, bueno, antes dos 3 anos viñamos ver a meu abuelo, que vivía aquí coa filla solteira. E un día meus irmáns dixeronme: oiches, toca ao abuelo no fuciño. Ele estaba sentado na lareira, porque non facía máis que dormir, toquear, e tiña, como tiñan daquela todos, traxes de pana con chaleco e todo, e visera, e tiña un bastón. Estaba sentado na lareira que tiña un pé, vamos, era unha tabla con un pé de pau. E vou eu, pobriña de min, máis valera non velo ao abuelo. Toquei ao abuelo, e o abuelo levantou o bastón e deu-me canta alma puido na espalda. Mira, se me deu un golpe que fun caer á cuadra. A dolor que eu tuve foi desesperante. Bueno, pois despois a mí non había forma de virme traer a ver o abuelo. Nunca máis quixen ver o abuelo, nunca. Tardou 2 anos a morrer, pero nin cando morreu, xa non se lles ocurría, porque aquilo era, para mí foi escalofriante, xa que me trouxeran ver a abuela. Por eso digo, teño recuerdos moi malos, porque a miña nai tiñeume un vestido que era o que máis eu quería naquela vida, e chorei moito por aquel vestido, moito, pero puñeronme de negro 1 ano.